Que pasa? Que? Na miña biblioteca algo se move. O que? Que pasa? Que ocorre? Que pasa? Que? Na miña biblioteca algo se move. O que? Abre as mans, poderás ver un novo mundo aparecer. O momento de voar, só con comezar a ler. Que sinxelo pode ser, un momento nada máis. Un tesouro de papel, con historias sen parar. Nun libro, nun libro, nun libro, nun libro. Personaxes de ficción que din cousas sen parar. Ver lugares onde nunca vas a estar. Podes subir ata o ceo, navegar en calquera mar. Mirar as letras que veñen, mirar as letras que van. Nun libro, nun libro, nun libro, nun libro. Unha nova folla é un paso máis. Sigue o camiño, chega ata o final. Tras cada palabra algo atoparás. Se non ten sentido, volve a empezar. Unha nova folla é un paso máis. Sigue o camiño, chega ata o final. Tras cada palabra algo atoparás. Se non ten sentido, Volve a empezar. Ler a mensaxe de amor entre un verme e un leirón. Ver algún peixe que voa e paxaros que xa non. Un poema que o sol a lúa agasallou. Xogar co arco da vella e quedar como un señor. Nun libro, nun libro, nun libro, nun libro. Ser forte como un dragón e lixeiro como o ar. Ata pode ser que un león do mar un misterio resolver.